En canto ao tema de recría, outra das ponencias que vamos a ter é a de Ares Rubies. É unha rapaza moi noviña, auxiliar de veterinaria, ten un ciclo superior tamén en gandeiría e sanidade animal. Traballa na granja San José e principalmente ali a súa función é gestionar todo o tema de recría. Gestionar tanto tema personal como cuidados que se fan aos animales, protocolos de vacunación, alimentación, destete. Granja San José conta con aproximadamente 2.500 novillas de recría, as cales, tanto personal como esas novillas están ao seu cargo, e nesta ponencia nas xornadas o que nos vai contar é o seu día a día, como organiza o traballo, como se organiza o personal, cales son os protocolos que utilizan en Granja San José na recría.